Vilanova pon en marcha as súas sonatas de verán. Durante os meses de xullo e agosto, pero tamén na primeira quincena de setembro, a localidade será un fervedoiro de eventos culturais a delecer. Este ano, coincidindo co 30º aniversario das sonatas, o Concello quixo darlle unha especial relevancia ao talento local. O 80% das actuacións que vai haber este ano en Sonatas de Vilanova son grupos de cantantes ou de xente de Vilanova de Arousa, non? Os integrantes de todas as bandas, grupos de teatro e actuacións son 80% son de veciños, están integradas por veciños de Vilanova de Arousa. Este ano, e a partir de ahora vai ser así, todos os grupos que estén integrados por veciños van a ter o seu espacio, van a ter, algúns teñen dúas actuacións. Con todo, os pratos fortes das sonatas virán da man de Roi Casal, a Panorama ou de Vacas. Tamén se repite a experiencia do Mundo a Dansar. Dende o Concello explican que esta programación cultural, que inclúe máis dunha trintena de propostas, pretende tamén ser un atractivo máis para os visitantes que se achegan á vila nestes meses. Temos, recalco, todos os fines de semana de julio, agosto hasta mediados de setembro, actuacións de todo tipo cada fin de semana, desde cine, obras de teatro, concertos. O sea que, bueno, pois vamos a ter un verán cheo de actuacións, pero un verán, sobre todo, que estamos notando un incremento de turismo, estamos tendo un incremento, bueno, ao ter un incremento de turismo, ao ter un incremento de visitantes ao noso Concello, pois tamén queremos ter un incremento de dotalo de todas as actividades culturais, de todos os concertos e de todos, que, bueno, que a xente veña a Vilanova cada fin de semana e sepa que hai algún tipo de concerto. Ademais, o Concello asume tamén este ano a organización das Festas do Carme. Será no marco deses festexos cando se achega ata Vilanova o monologuista Fede Pérez, encargado este ano de dar o pregón. Os eventos culturais vanse repartir por distintos puntos do municipio, incluindo nesta edición a recentemente rehabilitada Igrexa da Pastoriza e o novo anfiteatro do Terrón.